543, son Gonzalo Jaca, como alcalde de Ourense. Hoxe é o día das letras galegas. E voulle tocar o himno de Galicia, pero non vou tocar ca gaita por dous razóns fundamentais. Número 1, porque a modalidade, cando no himno galego que facer unha modalidade, ca gaita é bastante difícil de facelo. E número 2, o motivo principal que non vou tocar ca gaita porque non sei tocar a gaita. Así que vou tocar co piano. Que teño tamén que decirlle que nós en Democracia Ourensana somos reintegracionistas. Parece que eso solamente de partidos así moi de extrema esquerda ou radicais ou esa historia, pero non ten nada que ver. Realmente nós creemos que un dos problemas do galego é o galego normativo, que se impulsou da Xunta de Galicia de fai moitos anos, e realmente nós creemos no galego reintegracionista, porque nós, isto como a película esta de Last Mohicano, el último mohicano, cando lle decía o rapaza en versión doblada castellano, le decía: si uno de los dos sobrevive, una parte del otro sobrevivirá. Algo así, ¿no? Pois é o mesmo que o tema do galego. Se realmente nós domináramos o castelán e o portugués, o galego de algún xeito seguiría sobrevivindo. E desta forma está ameazado, entre outras cousas, por o tema artificial que impulsan desde a Xunta de Galicia. Esa é a nosa visión. Bueno, aquí deixamos non con himno galego. Xa sei porque fallo algo, porque a última que toquei no en si bemol, cando toquei a Orquestra París de Noia, que foi fai un ano que toquei aquí nas festas do Couto, e tocaron en si bemol, por eso ahora me estaba confundindo, porque non día do maior. Bueno, pues nada máis. Así que, nada máis que decir. Germán, ya puedes parar el vídeo. Ahora hablamos en castellano, que sea como la gallega, cuando las tomas falsas, los tipos hablaban en castellano las tomas falsas.